A día de hoxe son moitas as demandas que realizan as familias afectadas por casos de dano cerebral adquirido. A falla de que se recoñeza esta doenza como unha categoría diagnóstica, tan só existe unha estimación do número de afectados en Galicia. Tampouco hai un protocolo de actuación e seguimento tras a alta hospitalaria, o que dificulta en gran medida a recuperación dos pacientes. Que se recoñeza a categoría diagnóstica do dano cerebral como tal, para poder derivar os recursos axeitados, tamén que haxa un censo de persoas porque temos unha estimación do número de persoas, pero non hai un censo como tal. Tamén unha estrategia a nivel nacional para poder coordinar sobre todo os servicios, tanto asistenciais como educativos e de administración. Precisamente a Asociación Sarela cubre en boa parte esa ausencia de recursos da administración. Esta entidade, con máis de 600 socios, ofrece non só asistencia e rehabilitación aos afectados, senón tamén asesoramento e apoio ás familias. Realmente non contamos tanto os de alta como os que están en rehabilitación, porque sempre se lles dá unha atención continuada, é dicir, sempre están aí, sobre todo eu máis coas familias, non? O caso de Rosa, familiar dun afectado por dano cerebral adquirido que xa faleceu, é o mellor exemplo do desamparo que afrontan as familias unha vez concluído o tratamento no hospital. Que nós tardamos casi un ano hasta que chegamos a xunta a eles, pois desatendidos totalmente, porque non sabíamos a onde recurrir, nos somos de Barbanza, deronnos alta no clínico, viñamos para a casa como cunha alta hospitalaria normal. Entonces o paciente quedou discapacitado total, un 98%, e non sin ningún tipo de axuda. Pasámoslo moi mal hasta que encontramos axuda en esta asociación que nos derivou, nos asesorou tanto legalmente como con médicos e con todo, e bueno, sin eso non poderíamos levar a cabo pois a mellora do paciente, saber como actuar con el, a calidad de vida que lle podemos ofrecer hasta o último momento. O próximo luns, Día Mundial do Ictus, volverán a estar presentes no hospital para seguir a dar a coñecer as necesidades deste tipo de pacientes.